un comando de exterminio. E si non van deixar este país reducido que aparece no título octavo da Constitución, un territorio. Nós non somos un territorio. O territorio é a base de asentamento do povo galego. Somos unha nación. Queren exterminar, queren saquear todo, queren reducir, borrar do mapa a nación galega. Por lo tanto, a nación galega somos todas e todos. E iso hai que telo moi en conta. Porque se nós practicamos unha liña ideolóxico-política que perda de vista eso, podemos acabar como organización ou incluso como conxunto de organizacións nacionalistas suplantando o auténtico suxeto histórico, o suxeto político que é a nación galega no seu conxunto. Daquela, polo tanto, en termos democráticos e republicanos, o suxeto político da nosa soberanía nacional é a cidadanía galega toda, a consciente e a alienada, a descolonizada e autodescolonizada e a que ainda está colonizada. Reitero que compre que todos os galegos e galegas de ben leamos o retrato decolonizado de Albert Mengi publicado nos anos 60, onde queda máis de medio século. Era tunecino. O retrato decolonizado que facía dos arxelinos no momento en que o povo arxelino estaba en loita contra o Estado francés. E cando lín por primeira vez, eu vin retratado colonizado galego. Ainda hoxe é necesario, pero uns e outros son o suxeto da soberanía, porque a nación non é unha élite, non é simplemente un segmento da cidadanía a que ten esa condición. Por lo tanto, si eso é así, a continuación, o protagonista do proceso de emancipación ao longo da historia é a cidadanía do común, as clases populares. No último intre da Baixa da Media, anterior á decapitación definitiva de Galiza, a aplicación do que as crónicas levan dito da goma e castración do povo galego, foi o equivalente do que hoxe son as clases populares as que se ergueron. Foi a Revolución Irmandiña, a Segunda Revolución Irmandiña, unha alianza de clases dos galegos, labregos, servos, dos burgueses das cidades e mesmo a cidade aquí abaixo que dixía a situación militar. Pedro Osorio, Lanzós, Diego de Lemos eran fidalgos que estaban con todo e regaron adiante a Revolución Irmandiña. Foi unha alianza de clases, das clases populares do entón, do equivalente de que son as clases populares. Ese é o protagonista. E combate frente ás oligarquías, ese reductos de burguesía tamén alienada porque non sabe que é galega, dese alto empresariado que non sabe que é galego. De feito, que non existe un empresariado galego, só existe un empresariado en Galiza e empresarios que sí que son galegos. E ese é o combate que ele inevitablemente conduce ao combate frente ao poder do que eles son os pseudópodos, os emisarios, os cómplices, os colaboracionistas. Hoxe compre recuperar a noción de colaboracionista aplicada nas loitas antifascistas aos que colaboraban cos nazis na ocupación de Francia ou na ocupación de Italia, os que colaboraban co franquismo. Non vale decir, non valen excusas cando as cousas están tan claras. Eses sectores mínimos sociais que chupan del bote en español son colaboracionistas, e os colaboracionistas, a xente do común, ten que isolalos e ten que reducirlos a impotencia e a que teñan vergoña ou a que teñan o temor a carraxe do povo, carraxe pacífica, sí, pero carraxe da dignidade, a indignación. Temos que ser todos e todas indignados e indignadas. E finalmente, a ferramenta dese proceso sí que os somos as organizacións políticas das que se dotou o segmento de cidadanía desalienada e activa.
pero esas ferramentas non son só as ferramentas políticas, os partidos, non son as ferramentas que operan ou naceron para operar na sociedade política, como dicía Gramsci, e non instancia política. Tamén as ferramentas das que se autodotan os cidadáns no tecido da sociedade civil, como son todas as plataformas como as que aquí falaron, que son os únicos espacios onde hai democracia, cando a democracia está morta, putrefacta, ou unha agonía agónica, ou unha UBI con respiración asistida do Parlamento de Galicia, o San Caetano, na Moncloa, ou nas Cortes, ou na Unión Europea. En cambio, sí que está exercéndose democracia da sociedade civil, e esas son ferramentas, e por tanto compre unha vez entender que hai que conxugar e dialécticamente combinar o labor desas dúas ferramentas, deses dous planos. Esta é a clave para podermos emancipar a nosa nación, esa é a clave para que podamos ser efectivamente nos contribuir como un motor auxiliar, auténtico motor que está na sociedade civil. Esos son os postulados que define a posición da política estratégica de Aloba, e son os postulados que estamos a cumprir, e mesmamente por eso facemos unha política de alianzas congruente con iso, ainda que en moitos espacios políticos non se comprenda. Pero xa o decía Castelao, moi logo o noso povo creerá en nós, porque nós creemos nel. Nós non pensamos que haxa unha organización política do nacionalismo que sexa a casa de todos e de todas, e que sexa un aparato que funciona practicando o isolacionismo. Nós non creemos que Galiza, como povo e como nación, teñamos a cidadanía, a potencia suficiente para lograr a emancipación sin combater no escenario do Estado español que nos fode. Por eso compre alianzas entre iguais. Primeiro, alianzas entre iguais dentro das clases populares, que son distintas, que non son humanos. E alianzas entre iguais dos que asumen que somos unha nación, que temos direito a decidir, que temos direito a decidir o noso futuro, e que asumen que o problema da humanidade no actual sistema mundo, que o problema da humanidade nesta crise sistémica que marca unha transición entre un ciclo histórico que remata e outro ciclo que comeza, e sempre pasa nesas fases de transición, como no século XV e XVI, ou como no 18 e 19, que pasa como as desembocaduras nas foces dos ríos galegos do Miño, onde se xuntan e combaten, entre cruzanse en direccións distintas, a oleaxe, as vagas do mar de fora, a forza da maré, a forza da corrente do río, e o vento de terra ou de fora. Por eso é confuso, por eso é confuso. E o que hai que saber exactamente é que temos que acertar coa estrategia de alianzas que nos permita ter a potencia suficiente para emanciparnos. E por eso nos apostamos no 2012 por traspasar a fronteira establecida como tabú entre nacionalismo e españolismo, coa alternativa galega de esquerda, sempre que se asuma que o espacio político nunha formación política como Esquerda Unida é Galiza, e todo o Estado español, con independencia que teña a súa forma de arruñarse que debe estar. Sempre que asuma esa, que é unha forma política galega, de esquerda unida, que funcionou. Entenderon non máis de 200.000 cidadanes. Sin estupefacientes no su discor, que non aceptaríamos. Sin cartos da banca. Non os pedimos un só préstamo a ninguna entidade financeira. Foron aportacións e mini préstamos de militantes, simpatizantes, cidadáns correntes ou aportacións a fondo perdido. E como fixemos? Coa alternativa galega da esquerda en Europa. Unha vez que o panorama da intento noso de pôr en práctica alternativa lúcida e pioneira en todo o Estado, lanzada pola nova no outono 2013, de irmos a unha frente ampla, rupturista,
non só con Unión Europea, sino enfocando un proceso de creva co réxime borbónico. En dous niveis, ao nivel da nación galega e de cada unha delas, e logo ao nivel do Estado, non puido ir adiante. E que entón había unha opción, dúas opcións que foron decididas en consulta directa pola militancia. E iso é o que nos permitiu utilizar o corredor da esquerda rupturista a nivel de Estado para situar Galiza como nación, con programa propio fundamentalmente elaborado por Anova, con lista propia para situar a Lidia Senra no Parlamento Europeo, sabéndonos moi ben, e era a primeira, que ese Parlamento é o que é, que o poder non está no Parlamento, que o poder está na Comisión, que o poder está no Banco Central Europeo, que o poder está incluso no Bundesbank alemán, e que a Merkel, a Kaiserina Merkel do Cuarto Reich, sin ver máis, é ela tamén un monifate de ventríloco, ventríloco que está na City de Londres, en Wall Street, ou no Fondo Monetario Internacional. E Lidia Senra foi escollida pola militancia directamente, mesmamente, porque non se trataba de poñer en Europa un home de un hierro aparato, a un cargo político recoñecido, aínda que sería necesario de certos puntos de vista, escoller unha persona que mesmamente representase a conexión ou reconexión coa loita de clase do campesiñado ou máis exterminado do país, coa loita da cidadanía civil, dos movimentos sociais e, polo tanto, do que é actualmente o sindicato labrego históricamente antes do mesión labrego. Esa elección que demos nós, que levar a práctica, como indicado, e non meter a un pepito blanco